de se escribir historias enjanadas, labradas en palabras de sangre e pudor. Quero ser o que nunca fui, cambiar o que sempre fui. Ola, son César Caramés e este vai ser o primeiro de varios vídeos que no Galiza Libre imos dedicar á nosa pronuncia e á nosa entoación, á pronuncia e entoación do noso idioma. Este ano vimos que houve moito debate, moitos artigos comentando ou discutindo como tiña que ser o modelo ortofónico, a forma de pronunciar e de entoar a nosa lingua, e a nos pareceunos unha cousa maravillosa, extraordinaria. Normalmente os debates lingüísticos céntranse en debates de normativa ortográfica, como escribir, e tamén como dicir tal palabra ou cal outra, un debate sobre léxico ou vocabulario. Pola contra, poucas veces se debate como se debe pronunciar e como se debe entoar no noso idioma. Por iso tamén hai un baleiro extraordinario en materiais á hora de ensinar a nosa lingua. Eu son profesor de galego en secundaria, fun tamén profesor dos cursos preparatorios para os CELGA, para os exames orais de galego para adultos, e tamén fixen cursos de dobraxe no noso idioma, e comprobei que había unha carencia, un baleiro inmenso a hora de darlles materiais á xente que ven de fora ou que non ten un ámbito no que poida practicar o noso idioma con galegofalantes enorme. A pesar de que somos moi humildes e non temos moitos medios, queremos que este sexa un espazo que sí que axude a consolidar un estándar oral ou clarificar cal é o estándar oral do noso idioma. Houve un debate moi interesante este ano sobre se utilizarmos o portugués ou paleofalantes á hora de constituirmos de accedermos a un modelo ortofónico propio. Evidentemente, o modelo ortofónico do galego teñen que ser as galegofalantes e orgofalantes paleofalantes, os que conservaron o idioma por transmisión familiar desde hai máis de 1000 anos. Porque é a nosa variedade, porque ten que ser o modelo que identifique as falantes e os falantes de Galiza. Porén, sí que é certo que o portugués pode axudarnos moito, unha vez que aprendamos portugués, a accedermos á pronuncia de moitos sons en galego que non existen en español, pero hai que ter tamén moita conta. Non podemos esperar, por exemplo, que un portorriqueño que vea o español caribeño que falan ali ameazado polo inglés, cando ensina o español para conservalo no seu territorio, non colle o modelo do español de Madrid porque é moi diferente, e ademais non facilitaría a identificación das falantes e dos falantes dali. Por exemplo, podemos ter casos como que pensar que o pronome ela se pronuncia só aberto, porque en portugués é só aberto, cando en galego tamén se di ela, que é a forma etimolóxica, ademais, indo por riba, en toda a metade leste do país. Ou tamén pronunciarmos o zon o sufixo zon, pronunciármolo aberto, que crea un abismo coa pronuncia propia do noso idioma. Nós non dicimos ocupazón, dicimos ocupazón, pechado. E iso facilita moito máis a identificación con a norma reintegracionista, por exemplo, das falantes e dos falantes. Ou dicermos i no canto de é como conxunción. Existe a conxunción é pronunciada como i na zona lucouriense, pero sempre diante de vogal. Yo can, yo caldo, ya irmá, pero non existe diante de consoante, non se di i comigo, nunca. Entón, hai que ter conta tamén con estas axudas, porque se non se peneiran a adaptación da nosa pronuncia, son incorrectas. Ben, entón, o que imos facer é unha serie de vídeos con dicas para dicermos cales son as millores maneiras de pronunciar o noso idioma, sempre tendo en conta que a pronuncia correcta é a das clases populares galegas que conservaron o idioma. E aquí hai un pequeno problema, como o galego é unha lingua minorizada, quen históricamente recuperou o noso idioma para a escrita e para os usos formais foi a clase media, funcionariado, pequena burguesía, que, a pesar de que fixe un esforzo ímprobo en recuperar léxico e en consolidar modelos escritos, na oralidade nunca se lle deu moita importancia e calcouse moitas veces o modelo eufónico, o modelo do que é correcto, que é millor, o que é máis bonito do español. Isto é así desde o século XIX, desde os primeiros gramáticos. En troca, as clases populares non tiñan estas ferramentas de reafirmación do idioma, pero sí que conservaron a nosa pronuncia. A parte máis móvil dunha lingua, cando se lle impón outra no seu territorio,
é o léxico, despois a morfoloxía, despois a sintaxe, e por último, a máis forte, a máis resistente, é a pronuncia e a entoación. Tanto é así que hai moitísimos casos de actores e actrices e mesmo xornalistas galegos que cando van traballar fora a Madrid por un complexo racista tentan eliminar a nosa prosodia, a nosa entoación e o noso sotaque e van a cursos exprofeso para eliminar o sotaque galego. Tan resistente é. Ben, pois entón rematamos aquí. Este vai ser o primeiro dos vídeos nos que imos falar sobre cal é o modelo oral e cal non, como se pronuncian as abertas, como se pronuncian as pechadas, como as átonas tamén son abertas e pechadas, cales son as consoantes que non existen en español e cales son as técnicas que podemos empregar para pronuncialas con maior corrección ou acceder á súa pronuncia. Tamén os xiros e as entoacións que son características do noso idioma, a nosa entoación decrecente das preguntas, alén das variedades dialectais, etc. Ben, pois este é o primeiro vídeo de presentación do que imos facer a partir de agora, un vídeo á semana, imos tentar, esperamos que sexa de moita axuda. A mí gustaríame moitísimo que tivese este tipo de vídeos cando comecei a dar aulas, porque a ausencia de material é extraordinariamente importante. É certo que o ILGA, o Instituto da Lingua Galega, sí que ten un dicionario de pronuncia, pero a xente aprende por modelos lingüísticos, non aprende porque memorice un fonema e intente reproducilo nunha cadea natural falada. Non funcionamos así. A mellor maneira de aprender galego de todos os xeitos, a pesar de que teñamos castelanismos léxicos os paleofalantes, que é a parte máis permeable, como dixen antes, a pronuncia dos paleofalantes é a máis correcta. Se temos xente que fala galego por transmisión familiar de toda a vida, é moitísimo mellor coller algún de man e intentar aprender a partir de aí. Pero aqueles que non teñen eses mecanismos intentamos que isto sexa unha pequena axuda. Ben, pois saúde e ata o próximo vídeo. Unha marra, unha bendición, pelas súas tradicións, quero pertencer, quero pertencer, quero pertencer.